Moi boa noite, gracias. Benvidas, hola Robert, gracias por estar aí. Moitas gracias. Dios, que boa xente, que boas personas hai hoxe no público, non, Mon? Díxome Mon, que isto non me dice casi nunca, dixo, hoxe teño un público bonísimo. Díxome Mon. Notase, sí. E digo unha cousa, Mon, ves seguir moi boa xente, Pode haber algún sinvergüenza, algún cabrón por o medio. Sí, no, xa te digo eu que sí. Pero a maioría son moi boa xente. Benvidos, gracias por estar aí. Como ahora estamos todos os días aquí, temos a sorte de poder acompañalos, pois podemos fazer un pouco o que nos dá a gana. E que pasou? Hoxe pola tarde estábamos ensayando o programa e Patricia Pérez, que é unha persona, Patricia Pérez e eu empezamos a discutir sobre unha cousa que, se non lles importa a ustedes, queríamos seguir discutindo en directo. Con todos vostedes, Patricia Pérez! Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no ¡Guapa tú! Guapo, vamos! Que tal, Patricia? Moi ben, Como estás? moi ben. Eu, antes de que vayamos seguir ca discusión que estábamos tendo no ensayo, Vale. que depois veremos a ver quen ten razón, se ten razón ou Patricia, Patricia ou eu. Eu en que mundo vivo? Porque entrache en maquillaxe con ese vestido, ou que seña, e dixo... Por favor, o que? No, e dixo Marisol de maquillaxe, dixo Marisol, que está moi de moda ahora eso. Pois eu non vi nunca. Ah, no Que vi dicir, nunca. está de moda ahora. Eu non vi. Eu non. Pero quero dicir, pero en que mundo vivo eu? Pero vamos a ver un momento, por En favor. que mundo vivo eu Pero- para que Marisol que terá 68? Unha señora maior, que sepa máis de moda que unha señora maior. Marisol, pero vamos a ver, ¿tú qué es lo que... ¿Qué o que nunca viches? A mí que me chamou a atención que Marisol en paz estea, dixo. Por Veo favor, eso e vamos dixo, a ver, espera, Marisol, que entre espera, e Marisol. dixo, está moi de moda ahora os bombachos, di. Eso non é un bombacho. Como os Eso é un pololos bombacho. de toda a vida, solo falta coller aquí abaixo e xa está. Os bombachos, ti podías poñerte algún día un bombachiño, Un Aí está a filla de Marisol, Marisol, mira, aí está. Mira. Pobre. Pobre no, guapísima Marisol. Bueno, Bueno, vamos a seguir cada discusión. A ver, no público que está aquí en plató, por favor, sede sinceros, levantad a man os que durmades sexta. Xente que durma a sexta. bueno. Que pasa Hai por moi aí? pouca xente, non? Pouca xente. É que hai xente que sí que non. A ver, a verdade da siesta, A sexta. da sexta falase moito, pero según a Socama, que é a Asociación Española Claro, da a mí non me Cama... veñas con mierda da asociación. Escucha. Eu estou che dicindo o que Escucha. fai Cristiano Ronaldo, No, que ten espera. 50 anos e ten mellor físico que mí. Claro, pero... No, a maior no. Mira, pai, Cristiano durme No, 5 é que non sextas... me vale. Pero déxame acabar. Durme cada día 5 sextas de 90 minutos. Claro, porque é durminte... Non, é No, verdade. no. É verdade, O porque... tío durme hora e media seguido 5 veces Claro. durante as 24 horas. Porque o sea, acaba durmindo 7 horas e media cada día. Iso é verdade porque é un durminte polifásico, chamase así. É dicir, Que é portugués, que polifásico, niña. É portugués. Portugués. que tamén. Mira, a verdade, teñoche que dicir... No, porque tú me dixeche. No, No, para mí... deixa No, espera, dixécheme. A min Cristiano Ronaldo non me vale como exemplo. No, non me Pois a vale min- como Pois a min exemplo. deso sí. Por qué? Porque se Cristiano Ronaldo lle vai ben así, que está o tío fino filipino, está Claro, perfecto. pero Cristiano Ronaldo... Fixo gracia fino filipino. Vale, non o collía, non? Cristiano Vale. Ronaldo é un profesional do deporte Sí. e para el o seu corpo e a súa mente é o máis importante. Para min tamén. Bueno, pois... Para min tamén. Claro, é No. que... Sí, a para ver, min non me- eso deberíamos... Eso deberíamos No. telo todos. Porque... A mí o que me chama a atención de Cristiano Ronaldo é que seña, a min cóstame dormirme unha vez.
Sí. E este tío é capaz de dormirse no día 5 veces. Claro. Que eu cando vou para a cama, eu estou na cama, e xa me poño nervioso. Ai, non vou dormir, ai, me cago en Dios. Xa me No, poño... pois así fatal. Porque me ven á cabeza, poñome así. Non, entonces que dormir a siesta. Ti dormes a siesta? Nunca. Mal. A ver, sí que é teño verdade que Tamén non... teño máis fillos que Cristiano, e molesta mesmo. Tes máis fillos que Cristiano, mamá. A ver, Roberto, porque... Tú durmes? Non. Non, pero como paso dos 50, Tú non durmes sesta nunca? non. Pero agora sí que quero dormir. Agora quero dormir, por qué? Porque é bo. É bo. Sí, din que é bo, Sí, eh? é bo. Sabes canto No- tempo din que é bo? Media hora. Non moito. No, Eso no, é moito. porque Cristiano Ronaldo, que é máis listo que a todos nós xuntos. No, Un día- deso nada. No, un día cando chegou ao Real Madrid, conta él, que había a eminencia máis grande do Reino Unido de sono, estaba dando unha charla ali para Ancelotti, parece que. E chegou Cristiano Ronaldo, veo ao fulano, e xa lle foi preguntar, que teño que facer? Sí. E Cristiano antes dormía 12 horas seguidas, Sí. cando xogaba no Manchester United. Sí. E cando chegou a Madrid, gracias a este iluminado, este chaval, que non me acordo como se chama, pasou a Non me dormir acordo tampouco. 5 sestas de 90 minutos. Claro, eso está ben, porque parar a mente, principalmente, eso fai que baixe o teu estrés, segregues a GH, que é a hormona do crecemento, é dicir, vais ter mellores os músculos. Claro, porque o que busca é recuperar. Exactamente. Entrena moito, tes o que recuperar. E logo vai ter máis claridade mental, menos cansancio visual. Pois É dicir, ten moitísimos Este iluminado, puntos a favor. británico que sabe da sexta, Pero non é para dicía todo o que mundo, tiña que ser a sexta media hora, Media hora. Media hora. Media hora máximo. a habitación que había que pintar de blanco, que a habitación tiña que ser Mellor, pintada de blanco. mellor. E mellor por qué? Home, claro, porque os colores, as cores... Pero apaga a luz, que máis será que esté pintada de blanco, No, que no, esté no. pintada de azul. No. Apaga a luz. No. Joder, Roberto, eu me que... non lle fagades caso. A ver. No. Eu se me levanta a miña señora ás 3 da mañá, é que non podo dormir ca parede verde, pois está a luz apagada. No, estás mezclando conceptos. Estamos falando da siesta. E hai que cerrar todo, dixo o tipo. No. No. Hai que pechar todo. Pijama, No, eso sí que no. vacinilla, se pode ser. Sí, ri. No, Roberto. Non, porque se ti fas iso, logo pola noite non podes dormir ben. Pero entonces como fai Cristiano para dormir 5 sestas de hora e media, como fai ese home? Claro, porque forma parte do seu entrenamento, que é diferente. Entendes? Pero ainda así, el tense que deitar e dice, agora teño que dormir. Claro, Durme. 90 minutiños, logo se levanta, logo outros... Pero forma parte do seu Levantarse el entrenamento. solo ou poñer o despertador? Pon o despertador. Eu penso que pongo o despertador, pero nas siestas non hai que ir á cama, hai que estar tumbadito, o sea, sentadito no sofá, tapadita ben a tripiña, porque despois de comer a tripiña ten que estar ben calentiña, e podese, por exemplo, facer o que facía o meu sogro, que el collía un lápiz, dormíase co lápiz, e cando o lápiz caía, íbase a traballar. Me entendes? Como? Non me entendiches? Como? Pois que o meu sogro sentábase no No sofá, sofá, e collía un entón lápiz. collía un lápiz, Sí. e quedábase dormidiño para estar 15 minutiños, 20, Claro. e cando caía o lápiz, Sí. despertábase. Pero Porque que- el non quería é que estar... non entendo. Oi, pois non é tan difícil. É que non entendo o que fixera con lápiz e non coa cuchara. Que como iba a despertar. No, Bueno, faría o ruido, no? Claro, aí teño que dar a razón, pero O sea, o tío quería despertar, pero a veces non escoita o lápiz e ainda non libro. o escoitaba. É que o meu sogro traballaba co lápiz. É que eu sei que hai un rollo que para saber se tú dormes ben ou mal, cando acabes de comer, tens que poñer tirado con unha cullera así agarrada. E que máis dá unha E cullera entón? con lápiz? Fai máis ruido a culler. Porque o suelo en Galicia é de plaqueta. Ah, Sabe como bueno, o suelo é de plaqueta. Claro. Non así, é de... así, Claro, É plaqueta. Claro, Claro. plaqueta. Claro. No, da igual. As estas teñen que ser Quero dicir curtiñas. que se tú estás ca culler na man así no sofá e tú empezas a dormir, tú pos o cronómetro ou miras a hora, No, entón, porque- cando te desperte a culler co ruido, aí sabes cantos minutos dormiche Ti non perfectamente. entendes o concepto, O
o concete que se cae a cuchara na plaqueta fai ruido. No, pero Pois hai co- mellor cun cucharón, cun cucharón da sopa. Sí, no, o que quere dicir é que dormir a sesta, ca culler, El quería despertar. o cronómetro, o non sei que, menudos que tres. teu sogro, que me perdone, non era moi espabilado. Pero por porque... favor. No, que non conozco de nada, que a mellor é moi boa persona. Pero, O número 1. el non quería dormir, porque ao quedarte dormido xa che cae. Claro. Entón, el non quería dormir. Por Se eso. non queres dormir, levántate, marcha, para que se... No, claro, pero eso era os 15 minutos, porque él quería dormir. E aguantaba 15 minutos dormido, aguantando a la... Claro, porque non. Ese sí que tiña estrés, me cago en la mar. Ostras, É verdade. joder. Bueno, Tía, pois o mellor 15 minutos aguantando a la... O mellor 10. Vale. Pero non hai que poñer o cronómetro tal, senón menudos tres. Menudos tres. Eu dou por cerrada Bueno, pues a vale, discusión hasta logo. con victoria clara. Por favor, para mí. Pero, Para mí, aplausos para mí. Gracias. Hasta loguiño. Bye. Chao, Patricia. Ei, Bye. ¿Qué? tes que facer un sketch despois. Sí. Sabes o personaje? Que máis? No. Que frases tes que dicir? Pero estás nerviosa? Que dixeche, eu nunca me poño nerviosa facendo sketch Eu porque... sempre. Dixeche, porque fixo moitos sketches. É verdade, parece mentira. Parece mentira. Pero eu fixen moitos. Pero aquí é todo diferente. Sí, Sí. aquí hai moita máis humedad. Que... No, aquí está Venga, súper tira para allá, anda, tranquilo. pasa para...